Ola, ola, que tal, como estades? Benvidos a un novo Maniotas. Antes de empezar, como sempre, queremos agradecerlle a OpenHost polo seu apoio, porque sen eles nada de todo isto sería posible, e a maiores queremos comentarvos que temos Patreon, que vos lo imos deixar por aquí abaixo, neste outro ladiño, ou non neste, por se queredes axudarnos, se vos gusta o que facemos, pois sempre nos ven moi ben. Teño aquí hoxe, como podedes ver, como xa vos imaginades por ese brazo que se colaba por ali, hoxe non teño comigo a Conchi, senón que hoxe teño a Adri. Estaba me quedando moi chula a performance, co braciño solo. Perfecta, a verdade é que genial. Que tal, como estamos, Adri? Pois un pouco mal hoxe, porque ando coa alerxa mal, entonces se me escoitades facer un pouco de ruido e carraspeo, pois é por eso. Pero ben, moi ilusionado de estar na mesa un día máis. E a semaniña como foi? A semana moi ben. Fixe unha report moi chula, que xa veré despois. E nada, polo demais, moitos alumnos con abao, esas cousas, así que entretido. Moito chollo. Moito. Hoxe Conchi non pode estar con nós, pero bueno, botámola de menos. Imos empezar basicamente pola súa reportaxe, que neste caso vamos a falar dunha escola e dun clube daqui de Ourense. Non sei se sabes algo, Adri. Eu non vin nada, non tuve tempo para nada, pero ollei un pouquiño no drive a ver de que iba no grupo e teme moi boa pinta. Vale, pois ímola ver entonces e logo comentámola como sempre. Vemos entonces a reportaxe. Hoxe tendes que disculpar o audio, non vai ser do perfecto, pero creo que entendible, porque hoxe temos aquí moito follón, pero dentro do follón témolo moi organizado. Martín, non é preselao, Martín, é pa esquiniña, o rocódromo, é así sou. Bueno, como te chamas? Tomé. E contame un pouquiño que equipación levas posta para poder escalar con seguridade. Levo un casco, un arnés e uns gatos. Os gatos son os dos pés. A ver se vai pensar a xente que nos está escoitando e mirando que é un gatiño que fai miau. Non. Chámanse gatos. Sí. A ver, como te chamas? Charlie. Mira unha cousa. Vas te fiar da túa compi? Sí. Cousa moi importante, verdad? Contame como traballades esa confianza. Primero ella se tiene que poner el arnés para sujetar y cuando yo subo, ella tiene que subirla. Y después yo tengo que hacer un 8 doble. Ai, verdad que tamén aprendedes aí a facer os nudos. Sodes unhas cracks, Sí. Así un nudo que teña que eu que aprender pronto levaríame tempo, verdad? No. Canto levas tú escalando? Empecé hoy. O sea, empecé hace unos días. Ai, vou che dicir, Diormi empezou hoxe, se sabe facer nudos, se sabe... Bueno, eu teño te visto noutros lados e eres moi aguda. Faz moita aventura tú, me parece, verdad? Sí. Bueno, tía da confianza, Como te chamas? Nare. Estádelo pasando ben, Concentraos. Claro. Aquí sí que a agitación como que se leva millor. Exacto. Verdad? Aquí escalas, pero escalas tranquilo. Eso mólame mogollón. E compites contigo misma, prácticamente, verdad? Sí. A ver, como se vive o día a día en Asesou cando vindes a entrenar? Que ten de especial? Pois, a ver, a mí sempre me gustou a escalada, seguro que os meus compañeros tamén, é unha experiencia guai. Gusta? Sí. E despois levádelo fora, ides tamén a escalar por aí. Sí, hai bastantes salidas. É que fan mogollón de actividades, eu estou Asesou, aí metida cada 2 por 3 teño actividades, sábados, domingos, en familia. Sí, hai moitas actividades. Cal é a que máis che leva gustado? Non sei, eu de momento non fun a ningunha. É que eu teño visto que algunhas veces hasta ides ver morcegos. Hai unhas cuevas aí tremendas. Non sei, non sei. Cumpríame a min ir tamén, porque polo menos colgarme así patas para arriba e descansar un pouco. Como te chamas? Nuno. Contame un pouquiño, a ver, como se vive aquí, que emoción tes, que é o que che bule a ti no corpo?
para vir a escalar e estar aquí anotado a esta actividade que parece que mola, que vos mola mogollón. Sí, porque escalas e ademais coñeces fas amigos. E concéntraste. Sí. Sí, casi. O sea, eu que son unha bule-bule, podo ter capacidade para estar aquí convosco, aprender ben o tema da seguridade, que iso tamén non leva o seu tempo, e escalar con tranquilidade. Claro, porque aunque seas moi malo nesta actividade, podes aprender igualmente. É que esta gústame, porque o mellor calmo é o meu bule-bule, A min tamén. mellor que a rítmica que están bailando do outro lado, escoitades. E son uns bule-bule tamén. Sí. Tamén calmarán. A ver, como te chamas? Guido. Estivemos antes co teu irmán, bueno, apaixoado da escalada, e ti igual, empezastedes máis ou menos no mesmo momento, aquí sí? Sí. E contame tú os trucazos que me contabas, de cando che fallan os pés, se tes máis forza nas mans, de onde quitas forza para subir e escalar, aparte de ser mental, verdad? Sí, aparte de mellor que utilizar as mans, sen un paso tes mellores pés, mellor con os pés, porque das máis forza. Pero claro, eu tiña que haber vido preparada, non veño equipada, faltan os pés de gato. Sí, os gatos, pois o casco non, porque préstano aí. Bueno, vou vir noutro momento. E que sodes auténticos Spiderman e Spiderwoman. A que sí? Sí, Ven o Spiderman e ganaderlle vos. sí, pero a cousa esa das mans é que hai que poñerse así, subir hasta acá o pé, despois poñerse así, subir, ir poñendo adherencias e despois poñer o pé na outra man. Ai, eu escoiteite ben, aunque me está a Pimpinela aí sonando pipiripipipi. E véxeme un pouco piripipí. Pero moitas gracias por todas as explicacións. E mira, que disfrutedes moito ahora no verán. Que xa acabamos o cole casi, o que? Sí, Botamos aí un yuhu. yuhu, Profesores, a descansar, vale? A que sí? sí, Xa está todo feito. Pois nada, a disfrutar. Que hoxe non vou escalar. Vou bailar a Pimpinela. La, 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 la. Vaya musicón, Baila, Martín. Vou con David. A verdade é que o reportaxe é chulísimo. Que fantasía, por favor. Dúas apreciacións moi rápidas. Conchi, cando están rapaces e rapazas explicando, é buenísima. É meme puro e duro. Increíble. Maravilloso. E dous, tú viches o petada que está, Conchi, o fuertísima que está. É que non puiden parar de quitarlle o ollo. Comentei no outro día, que de Conchi é algo impresionante. Pois a muller é ferro puro, Sí. Así tanta enerxía ten. Totalmente. Pois bueno, entonces hoxe temos a entrevista, como sempre. Temos con nós a Blanca García. Hola. Hola, benvida. Ela é a directora desta escola de escalada, da Escola de Escalada de Asesou, e a maiores é a coordinadora do clube. Sí. E a maiores temos tamén, acompáñanme, estou moi ben acompañada deste outro lado, por dúas alumnas da escola, que neste caso son Irene Santás, que é a que está aquí máis pegadiña a mí, e do outro lado temos a Carolina Pérez. As dúas son alumnas da escola e a maiores participan no programa de tecnificación. Que tal, como estades, chicas? ben, Contentas de Sí, estar hoxe aquí? sí. Vamos falar entonces un pouquiño de todo o que facedes na escola. De feito, eu estabanlle explicando a Conchi e dixen, Dios, por fin, este é o meu deporte. Cando dixeron o dos gatiños, É chulísimo. Sí. eu Ai. dixen, vou cos 4 ali, pero non. Aí o gato tes que ser ti. Coa Xa. agilidade, saltando, trepando. Xa. Bueno, é unha forma de empezar. A ver, temos que probar. Contanos entonces, Blanca, porque dicíannos aí que tendes mogollón de actividades. Claro, tendes unha escola de escalada, pero a maiores, polo que eu estuve vendo, tendes marcha nórdica, BTT... Iso é claro, porque nós somos unha asociación, somos un clube de montaña
Entón, por un lado, sí que está a escola, na que temos agora mesmo en torno a 250 nenos, que son un feixe deles, e logo a maiores temos todas as actividades do clube, que é un pouco polo que preguntaba Conchina Repor, non? Que aí sí que hai espeleoloxía, hai montañismo, hai marcha nórdica, hai carreras por montaña, das que tamén hai escola, por exemplo, e tamén están indo super ben, non? Entón, bueno, diferenciamos un pouco esas dos vertentes, escola e clube. E vos a nivel escola de escalada, na que están estas nenas e a maiores, bueno, moitos máis, como tú me comentabas, como foi este proceso aquí en Ourense? En que momento chega un pouco a escalada? Pois foi un proceso, a verdade, é que bastante rápido, porque non somos un clube con moitos anos. E a SESOU empezou sendo unha sala na que un grupo de amigos iban a escalar, simplemente porque non estaba esta necesidade coberta, pero chegou unha directiva moi potente, e Pablo Prada foi quen no 2017 comenzou a escola, que fai nada, 7 anos, non? Ese primeiro ano, pois, houbo, que penso que foron uns 30 nenos máis ou menos, e algún grupiño de adultos. E dende entón, pois, cada ano foi medrando un pouco, e agora estamos en 250, pero, bueno, moito traballo detrás, moita formación, empezou solamente un monitor que se chamaba Alberto, que agora forma parte da presidencia, non? Pero, claro, formaronse un montón de monitores máis, agora temos a 5 ali traballando. Bueno, un crecimento en moi pouco tempo, pero penso que moi ben asentado. Porque que pensas que ten a escalada, que pode ter así para que enganche? Bueno, eu penso que en xeral o primeiro que lle chama a atención a xente é que é moi diferente. Sais un pouco dos deportes máis habituais que atomamos xente, que atopamos normalmente. E ademais é tan específico que non o podes facer un parque, porque ao final, pois, un partido de fútbol, un partido de baloncesto, o faz casi en calquera rato libre, e escalar non podes, non? Entón, tes que acudir a algún sitio así, con xente que saiba, que teña o material e que che poidan ensinar. Creo que iso é algo que chama moito a atención. E tamén que os nenos teñen un innatismo brutal para escalar. Chaman pais, que se sube por todos lados, ten que ir a escalada. Pois veña, se nota un montón. Sí, sí. É a forma perfecta de que se cansen e despois dormir horas e horas e horas, estar descansadísimos e superactivos. É unha boa estrategia tamén, esa sí. Eso, te funciona moi ben. No, e aparte que, imagino que, bueno, verte cando eres tan cativo, tan poderoso de escalar, chegar a sitios e decir, guau, conseguino. É moi mental, sí, e moitos veñen un pouco buscando esa superación, non? Nenos que ten un pouco de vértigo, a escalada, para que supere. Nenos que teñen problemas de coordinación ou problemas visuais, a escalada, porque teñen que centrarse moito nesa coordinación, non? Hai moita parte de concentración tamén? Moitísima, claro. E de confianza no compañeiro, que é o que te está suxeitando a corda, non? Como nos dicían na Repor. Sí. E unha das nenas tamén dicía aquela que se relaxaba moito, que estaba moi tranquila. Sí, eu penso que tamén un pouco por esa concentración, non? De non estou divagando, non podo estar pensando noutras cousas, ou estou atento ao que fago ou me caigo. Porque vos que opinades, chicas? Que é o que máis vos gusta de escalar? E cando estades aí escalando, sentides concentración, nervios? Pois divértome moito. Sí. Cando chego arriba penso que alta estou. E non te dá medo logo soltarte para baixar? Non, porque xa levo moito tempo e xa sei que cando me solto hai outra persoa que non me vai pasar nada. O sea, entonces é un pouco esa confianza plena na outra persoa. Sí. Canto tempo? Dicíasme que xa levas moito tempo. Canto tempo levas? Canto fai, máis ou menos? Que máis ou menos 6-5 anos. No teu caso, canto tempo, máis ou menos? 6 anos tamén. Tamén 6 anos? O sea, con cantos anos empezastes? Eu con 5 recén cumplidos. Guau. Vou cumplir 11. E que pensas que foi o que máis te gustou? O que máis te enganchou cando empezaches? Pois poder chegar arriba e ter os ánimos de dicir, ben, cheguei arriba, conseguino. Pero e a primeira vez que tú dices, vou escalar, como é esa primeira vez que tú chegas e ves ese muro gigantesco? Pois... non sei. Pois, olvidadevos da tele, mirade para nós. Que tamén é máis fácil, sabes? Se dá menos nervios. Pois eu medo non tive moito. Tamén non cría que iba a chegar arriba de todo, aínda que cheguei, pero bueno. E comentábanos, Blanca, que agora xa estades a nivel competición. Como é eso? Como son esas competicións?
Eu xa estou en infantil e pois acabo de empezar o de infantil e é un pouco complicado porque hai que chapar e pois dame un pouco de medo. Porque que é o de chapar? Porque tes como unha corda por abaixo e para que non callas, pois vas hai unha como uns agarres e vas agarrando coa corda e así cando caes, pois estás a pouco. Pero dá medo porque tú ves cando estás escalando coa corda por arriba que pois non vas caer porque hai como unha polea, pero cando estás escalando coa corda por abaixo non ves, entón dá máis medo. Claro. E no teu caso tamén che pasa ou ainda non estás aí? Eu ainda estou en Alevín no segundo ano, entón ainda non teño que ir chapando, pero vou practicando para cando chegue o momento para chegar con ventaxa xa. Hai canteira. Que guai. Sí. Porque comentabasme ti antes que tal no tema das competicións? Pois moi ben, este ano a verdade xusto un pouco paradiño porque hubo cambios na federación e non saiu o calendario competitivo da Fede, pero bueno, estamos facendo copas a nivel club, pois agora veñen de participar en 2 na provincia de Pontevedra e a verdade é que folles moi ben. Bueno, máis que nada tamén é o ambiente, non? É un ambiente moi bon, moi sano, hai un montón de nenos de outras provincias, se coñecen, poden estar ali xuntos, e bueno, é algo que se sai un pouco do entrenar sempre no mesmo sitio cos mesmos compañeiros, non? Esas xuntanzas son moi positivas. Porque habitualmente elas na escola entrenan no rocódromo do pabellón? Sí, na escola e no rocódromo do pabellón. Agas os pequeniños de todo, de 4 a 6 anos, que os temos no noso local, en Avilés de Taramancos, porque é un muro máis pequeno e fan máis xogos e demais. Elas, como están tecnificadas, están adestrando para as competicións, fan un día no pabellón e outro día no equipo de tecnificación no noso local tamén, na sala de Boulder. E claro, entendo que esas competicións, ese coñecer outras escolas, tamén lles servirá pois a veces para escalar en distintos espazos. Claro, é moi positivo. Elas co programa de tecnificación sí que van a algún rocódromo máis, en Galicia hai varios, e hai algúns que están super ben, que son moi grandes, teñen moita altura, entón é moi positivo todo. Todo que se salga do que faz sempre vai aportar algo seguro. Hai algún rocódromo que vos guste moito, deses que di a nivel Galicia? Hai algún que fora des que dixerades, guau, que guai? O de Santiago porque pois hai cousas para xogar tamén, e o de Coruña porque vamos moito ás compes a ese. E a min gustame o de Riazor porque a do Santiago ainda non fun, entón o Riazor é o que segundo que me parece máis chulo. Vale. E o primeiro? O vosso? Sí. Home, como ten que ser. Para casa. Digo, claro. E no caso dos máis maiores ou no caso do que sería o club, facedes a maiores das actividades dentro no rocódromo do voso local? Facedes algunha actividade fora de escalada ao aire libre? Sí, escalada na rocha. Faise moita actividade de bloque, que é unha escalada na que non levas arnés e corda, senón que son pedras de pouca altura, hai unha colchoneta debaixo, se caes na colchoneta, non? Logo sí que hai actividades de escalada deportiva, que é esta escalada con rocha, onde hai anclaxes na parede para fixar a corda e que se te caes quedes colgado dunha corda, non? Aquí en Ourense hai unha zona magnífica no Cañón do Sil, que aparte de unha rocha estupenda e preciosa, fanse bastantes saídas ali, sí. Que chulo. Está me dando ganas a min, É que hai que probar. Pasa con todo. Eu escalada teño que dicir que fixen unha vez, igual Iván se acorda. Tú acordas, Iván, que nos fixéramos unha vez escalada? Eso fora chulísimo, A min encantoume, o sea, aire libre. Sí, de feito fixemos dúas, sí. Unha en rocódromo e outra ao aire libre, se non recordo mal. Acórdome aire libre. En Cantabria, pode ser. En Cantabria. É unha zona super bonita, o desfile da Armida. A Armida é maravillosa, sí. De feito, para entrar o bus por esa zona foi complicado. Pasámoslo ben. Porque pasámoslo caralludamente, porque é sinuoso. É unha zona moi chula. Bueno, a noso rocódromo estades convidados cando queirades, ali a unha masterclass. Sí. A probar. E de cara ao verán, porque comentábanme que, claro, que durante o ano tendes actividade de escalada como unha actividade extraescolar, que a facedes 2 días por semana, pero de cara ao verán pensades seguir practicando escalada? Tendes algunha actividade no clube? Eu en verán, pois, cando vou de vacacións, pidolle aos meus pais ir a rocódromos a escalar, pero como non vivo en Ourense, non vou moito en verán ao rocódromo. Claro. E no teu caso?
Eu, pois, non lle pido aos meus pais ir en rocódromos porque tampouco teño oportunidade, pero no meu pobo, que andíamos en verán, no noso como palleira, que non é palleira, pero bueno, hai unha parede de rocha que aí enganchamos unha corda e aí escalo. Moi ben, o caso non perder a práctica. Porque eu teño entendido que tendes un campamento ou algo así organizado para verán. Efectivamente, agora en verán, no mes de xullo, temos un campamento que polas mañás e todos os días hai actividade de escalada. Claro, ademais de actividades típicas de campamento, de xogos con auga, outros xogos deportivos e demais, sí que poden probar a escalar tanto no pabillón como no noso local. Para que idades máis ou menos? Dende 4 anos ata a idade que queiran. Os maiores son ao redor de 12 ou 13 anos, non? E con 4 anos, que fan? Escalar como locos. Son pequeniños. Son pequeniños, sí. Son pequeniños. Temos nenos de 4 a verdade é que é unha pasada velos. Como dicía, un muro que non ten moita altura, son 2,5 metros. Sí, que decir, non chego a presa de arriba coa man, non? Efectivamente. Claro, e teñen colchonetas debaixo e escalan super ben. Que Teñen guai. unhas presas moi guais, con animaliños, a colchoneta. Entón, a través de xogos e dunha maneira máis lúdica, escalan un montón. Sí, e a idade está na que é innato, non? O de subir para Sí, arriba. claro, que Claro. estás descubrindo toda a tua psicomotricidade e dices, pues, para arriba. Sí, tiran para É unha arriba. dirección máis. Sí, totalmente. E que non hai medo nin nada, claro. Que chulo. Pois que guai, a verdad. Encantounos tervos aquí con nós e que nos contarades un pouquiño máis desta actividade, que a Sí, verdad é sí. super guai. Mola. A ver, é algo que é o que decía ela, como te sales un pouco do habitual, do que concibes como deportes habituales, dices, buah, pero isto é unha locura. E que a min pásame Ter a sempre, posibilidade. cada vez que temos así un Claro. deporte, pois eso, do que non estamos tan acostumbrados a oír falar ou a coñecer a xente que bueno, que realmente practican moita xente, porque era o que tú nos dicías, o sea, a veces Engancha, porque ves que vas cada día un poquinho mellor e iso dá unha sensación super. Eso, Buah. coño, que te pos en forma, ademais, moitísimo. porque Claro, porque Como os brazos de Conchi, igual. Sí. efectivamente, porque que require moita forza tamén, entendo, non? Tanto nos brazos como Sí, en xeral non en todo o corpo, porque fai falta moito core tamén. En canto empezas en desplomes ou en algo máis tipo teito, tes que pagar o abdomen ali. Sí, moita coordinación, sí. E tendes algún tipo de adestrades algo máis, aparte do que sería escalar na parede propiamente dita? Refírome, Hai de facedes algo todo, de cardio? hai xente que soamente escala e a base de escalar mellora, é certo, e hai xente que sí que fai entrenamentos xa en serio. Claro. Sí. Pois que guai, pois moitísimas gracias por acompañarnos Gracias a vos. hoxe aquí. E a vos tamén, moitísimas gracias por acompañarnos. E nada, que sigades practicando moitísimo. E nada, a ver se para o ano vos podemos volver ter aquí cando teñades algunha competición ou algo así. é que nos den clase. Exacto. Cando vayamos probar, podedes vir ensinarnos. Facedes de monis. Gracias, chicas. Contanos, que máis temos, Adri? Bueno, pois agora toca a miña reportaxe. E foi unha reportaxe un pouco especial, porque non sei se recordas que ao principio da tempada trouxemos o meu profe de halterofilia. Sí, aí van. Pois tocoulle outra vez, porque era o Campeonato Nacional de Halterofilia aquí en Ourense. O Campeonato de España absoluto. De feito, eu vin algo por aí que subiste desas redes, un pequeniño reel, É que houve sorpresa e todo. Houve sorpresiña. Pillamos un momento chulísimo, é que foi todo moi guai. Porque claro, é a emoción de ver alguén que tú xa entrevistaches, de ver un campeonato de España que hai xente de todas as federacións, entonces é moi chulo. E que pasa? Pois bueno, que competindo Iván iba por unha marca bastante boa, pero había 3 atletas moi bons. E casualmente, pois un aí ao final lesionouse, non puido facer o último movimento, e mentres o estábamos entrevistando, comunicáballe o seu adestrador de que conseguira bronce, e ao final sacou 2 medallas. A falta de unha, 2. Foi moi chulo. A verdade é que foi moi... Sí, ímolo ver, logo comentámoslo, pero a verdade é que foi moi guai. Una cosa buena y una mala de la halterofilia. Lo bueno es un deporte que se disfruta mucho y algo malo que te duele todo. Eso de que el deporte es sano, cuidado. Empezamos prácticamente a temporada con él y prácticamente cerramos la temporada de maniotas con él. Iván, ¿cómo se está portando el público de casa? Muy bien, la verdad, aparte me gusta porque veo bastante gente en las gradas, en un deporte minoritario, me gusta ver gente animando y conociendo un poquito más este deporte.
Acabas de asegurarte polo menos o cuarto puesto. Como nos sentimos? Un sabor agridulce porque la idea era ser mejor marca. ¿En serio? Hostia, me acaban de confirmar que pillé bronce. ¿Tienes bronce? Sí, me acaban de confirmar. Bueno, al final no salió tan mal todo. ¿Cómo estamos viviendo este campeonato de España de halterofilia? Pues muy bien, yo ya he competido y bastante bien. Yo he venido más pues a disfrutarlo, a hacer un entrenamiento fuerte, porque estoy preparando el europeo. Una cosa buena y una mala de la halterofilia. Lo bueno es un deporte que se disfruta mucho y algo malo que te duele todo. Eso de que el deporte es sano, cuidado. ¿Recomendarías? Sí, hombre, que lo recomiendo, es un deporte de la hostia. Un buen rollo, yo por ejemplo con mis contrincantes me llevo súper bien, los he animado, es al final como si fuéramos todos una familia aquí. Que guai. É que a verdade que a sensación é sobre todo ese feito de, porque víamos a Iván pois que traballou moito e que estaba nese momento de dicir, jo, as cousas non saliron como eu pensaba, e realmente saíron moi ben, a falta de unha medalla dúas. Saíronlle moi ben e na casa, co seu público, que eso está moi guai. Que sempre anima moito máis. Efectivamente, que primeiro de todo decir cual é a miña cámara esta. Que parabéns a Iván por conseguir eses 2 bronces, moi merecidos, pero que ademais contra auténticos osos pardos, porque esa xente moi grande, é moi grande. Fai a pelota ben o profe, vale, para que se porte ben. No, veu contento. O Luis xa nos deu caña. Veu emocionado. Pois a verdade é que nos alegramos moito de, pois eso, de ter estas noticias, de que de habelo entrevistado xa, como tú dicías, prácticamente ao principio e de terminar agora tan ben. Acabando a tempada tamén con el, que mola, pero ademais é que o campeonato trae moitas cosas moi chulas. Flipas coa de xente que hai aí, currando e traballando moito. Eu creo que é un deporte como moitos minoritarios que se a xente lle dá unha oportunidade de ver, dice, buah, pois mola moito. E ademais flipas porque hai xente que pesando 50 e pico kilos está levantando 90 e pico, 100. E dices, pero en ese corpo como entra tanta forza? O sea, mola. Con moito traballo, moito... Que era unha das cousas que puña Iván estes días no seu Instagram, que detrás hai moitísimos... Son horas. Moitísima preparación. Son levantarse moi cedo, ir a adestrar, despois seguir traballando, outro adestramento... Pero aí está, dándolle caña aos rapaciños novos. Pois alegrámonos moitísimo e nada, basicamente seguir pendente del, a ver como... Sí, porque de verdade que hai moitísimo talento aquí en Ourense, hai moita xente que está logrando cousas moi chulas, pues creo que para eso estamos, ¿no? Para seguilos e ver un pouco que se consigue. E ademais xa vemos que con todos os deportes hai moita canteira, moita rapazada que ten moitas ganas de xogar, así que hai que darlles. Que ademais unha das cousas que a min tanto me gustan de Maniotas é que moitas veces nos ao principio non estamos familiarizados con estes deportes e a base de traelos, de falar con eles van nos contando, van nos dicindo, oye, que temos competición tal día, e poder seguir eso, a verdade é que... Sí, o sea, eu de verdade espero que con Maniotas a xente se sinta como me sinto eu, que é ver os deportes e dicir, buah, que ganas teño de probar eso, onde podo ir, tal, pues darlles esa información e darlles esas ganas, ese gusanillo, que eu creo que conseguimos un pouquiño. Se non intentámolo, polo menos. Se non practicámoslo nós, que nos contentísimos. Pois con isto deixamos vos. Moitísimas gracias por estar aí un día máis e vémonos no próximo Maniotas, que será o último da temporada. Chao, chao.